Boa, Xela, antes na escola preguntábache polo álbum de percusión que estás a coleccionar. Verás, resulta que estaba facendo unha gaita nova e facía moita calor. Dentro de árbore hai uns cambios de tempo moi raros. Abrín todas as ventás e cando me din conda entraron uns paxarracos enormes e comenzaron a revolver todo. Mira como está o chan. Deixaron todo estrado. Ademais, un colleu o meu álbum e saiu voando con el. Debeu pensar que era comida. Por iso quería saber se cando teñas o álbum de instrumentos de percusión completo mo poderías deixar para facerme unha copia. Seríame moi útil, xa que preciso ter unha guía de todos os instrumentos que hai por aí para poder construílos mellor. Pagareiche ben se mo deixes, e así poderás comprarme algún instrumento de verdade e non conformarte con velos en cromos. Non che parece? Por exemplo, teño un bombo á venda tan potente que ata permite romper bloques de xeo. Pois dime, tes xa o álbum completo? Vai, aínda che faltan algúns cromos. Busca ben por aí, se o pasaro ese levou o álbum voando, seguro que os cromos que tiña nel foron caendo espallados por todos lados. Poderían estar en calquera sitio. E xa que estás aquí, axúdasme a recoller estes instrumentos que me espallaron eses condenados paxaros polo chan. É que me dolen as costas e cústame agacharme. Habería que meter en cada caixa o instrumento correspondente segundo o tipo. O de vento madeira na caixa que sae a icona de madeira, os de metal na que sae o debuxo de metal, e os de vento mecánicos na que sae o debuxo do acordeón. Se o faz ben, podoche pagar algo tamén. Esta é a trompeta. Meto na caixa de instrumentos de metal. Este é o chifre de cañas. Meto na caixa de instrumentos de madeira. Este é o acordeón. Teño que guardar primeiro na caixa o que xa collín. Meto na caixa de instrumentos mecánicos. Para meter un instrumento aquí, primeiro teño que recollelo do chan. Esta é a gaita. Meto na caixa de instrumentos de madeira. Este é o trombón. Meto na caixa de instrumentos de metal. Esta é a flauta doce. Meto na caixa de instrumentos de madeira. Moi ben, moitas gracias. Aquí tes unha pequena axuda. Pois nada, xa podes marchar. Ah, por certo, está lan arriba por se queres ir saudalo. Pero se ve castigado, eh? Oh, tedes o cancioneiro. Que queredes devolverllo? Está les tolas. Pero se queredes, teredes que levar o bombo. Dixo a avó que no camiño a cabana, preto da árbore, saíron uns bloques de xeo enormes. Din que non se poden romper nin cun pico, que hai que usar un bombo. Pois hoxe hai foi liada na taberna. A ver se o avó me levanta o castigo e podo ir. Vos non ides. Ola, Xela, que querías? Por certo, antes de nada, ensíname que tal vas co álbum. Vai, aínda che faltan algúns cromos. Busca ben por aí, se o pasaro ese levou o álbum voando, seguro que os cromos que tiña nel foron caendo espallados por todos lados. Poderían estar en calquera sitio. Dime entón, queres marcar algo? Non che chelan os cartos. Tei calou. Ui, vaya foliada teñen montada na taberna. E de ver, xa veredes. Ola, Paio, que tal? Fostes ver a foliada na taberna? Ben, mamá, e ti que tal? Imos indo, hoxe lembrándome un pouco do meu Virxilio. Nada, cousas miñas. Oi, Xeliña, coida mo neno, que xa me contaron que andas a facer trasnadas por aí. Eu tamén che fun tola, pero non me deixes que acabe como o pai. E non se vos ocorra, a chegarvos máis a cabana esa, O home ese non é de fiar, que vengo soy eu. Sí, señora Lúa, non se preocupe.
Non estea triste. Eu tamén boto de menos ás veces a miña nai, pero penso que o importante é pasar tempo cos que si están, co meu pai, coa miña irmá. Canta razón tes, muller. Pois xa sabes, paio. Volve cedo que che vou facer unha das teas que che gustan. E... Vou descansar un pouco. Ui, vaya foliada teñen montada na taberna. E de ver, xa veredes. Encántame vir a foliada. Algún día quero tocar e cantar como a elas. Din que os melómanos xa non van volver, pero eu non me fío. Aínda me dá medo ir soa polo bosque. Cordi, Aurea e Icía eran rapaces como a vos que conseguiron vencer a entidade, unha xente que controlaba os melómanos para atacar vilas. Agora marcharon da aldea e andan por aí polo mundo estudando a música doutros lugares. Hai uns anos, os melómanos, uns monstros terribles, entraron na vila e case nos comen. Sorte que co poder da música conseguimos que escapasen. Moce Travinsky, co seu instrumento que soaba polas campas do templo, iso foiche moito. Bo día, rapazas, e paiño. Outro día non nos presentamos como é debido. Eu son Adolfina. Boas, nenos, eu son Rosa, a súa sobriña. Eu son Eva. Eu son Manuela e estas dúas sonche Teresa e as irmáns Prudencia e Asunción. Ola, raparigas. Eu fun a último en chegar. E hoxe non está dela. O cancioneiro que recuperastes foi elaborado durante moitos anos por Meredith, unha musicóloga que din que percorreu medio mundo recompilando cantigas e registrando no seu libro o seu gran poder. Que quere dicir musicóloga? Pois que se dedica a estudiar música. Iso como todos aquí, pero ben, ela en máis profundidade. Mirade, estamos aquí a tocar unhas cantigas. Gustaríavos unirvos? Aquí ás veces o público deixanos propina, así que igual vos levades un anaco. Se queredes tocar, collede bombo e cando lle deades, Xaínza a gaiteira xa comeza a tocar tamén. A saia da Carolina ten un lago pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dale o rabo. Boas. A esta hora comeza a foliada e isto empeza a encher de xente. Teño moito traballo. Ola, que tal? Eu son Tomé, encántame estar na taberna porque sempre hai música e festa. Hoxe trouxen un libro moi interesante. Non sei se vos falaron xa das agrupacións. Cando varios músicos se xuntan para tocar, forman unha agrupación. Se só tocan instrumentos de percusión, é unha agrupación de percusión. E hai moitas. As cantareiras, por exemplo, son unha destas agrupacións porque tocan pandeiretas de percusión. Tamén están as batucadas, pero non son moi típicas en Oseira. Aquí o máis típico son as agrupacións de percusión e vento combinadas. Destas están a banda de música para os desfiles serios, a charanga para as festas máis tolas ou as agrupacións tradicionais clásicas, que levan bombo, tamboril e gaitas e moitas veces tamén pandeiretas. Toma, 2 moediñas por aguantarme este tostón. O prezo é unha moeda por noite. Queres un cuarto?
Un E. Bo día, rapazas. Que queredes? Moitas grazas. Xa o tes na túa mochila. Deica logo. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.